de réplica, el turno de palabra ahora para el señor director general. Muchas gracias, señor presidente. Señoría, en primero termo, agradezolle a consideración positiva do seguimiento que se está a facer da actualidade da Radio Televisión de Valencia a través da nosa web. Supoño que algo terá que ver a propia dirección dos servicios informativos da CRTVG en esa decisión. De feito, descoñezo quen a tomou estas horas, pero supoño que teñen, polo funcionamento interno da organización, supoño que teñen que ver precisamente cos responsables dos propios servicios informativos da CRTVG. En canto ao caso concreto que vostede me plantexa, vostede sabe que o proxecto de instalación dunha mina, ¿no?, en Corcoesto, na localidade de Corcoesto, foi un tema que tivo un percorrido informativo moi longo, moi longo, nos medios de comunicación galegos, entre eles os medios públicos dependentes da TVG. E penso que desenvolveron o seu labor con unha evidente calidade en xeral e rigor no seguimento da actualidade en todas as súas fases. Efectivamente, o día 2 de outubro pasado, emitiuse no espazo Vos Días unha peza de 2 minutos no que se daba conta da importancia que para a poboación do seu entorno ten actividade dunha mina de ouro en Finlandia similar a que se pretende ou se pretendía instalar en Corcoesto en Cabana de Bergantiños. A información foi confeccionada por un equipo da TVG que acudiu ao lugar convidado pola empresa minera de Corcoesto sen costes para a Televisión de Galicia. Por certo, que a esa viaxe foron tamén outros medios de comunicación que ofreceron do que viron aló unha versión moi semellante dos nosos reporteiros. Vostede insiste en que se trata dunha peza publicitaria. Eu penso que non, que é unha peza informativa. Se aplicásemos ese criterio, poderíamos considerar que a grella da TVG está chea de publireportaxes todos os días, porque sempre hai alguén que se beneficia, mesmo economicamente, da emisión dunha noticia, digamos, en clave positiva. Coido que neste caso se trata dunha información de interese para os espectadores, na medida en que lle servía para formarse un criterio en relación ás ventaxas inconvintes de implantación dunha explotación mineira nas terras de Bergantiños. Quero salientar que ao longo de varios meses apareceron nos telexornais da TVG unha morea de informacións, con mobilizacións, declaracións, estudos científicos en contra da mina de Corcoesto. A presencia de colectivos favorables, a mesma, foi moi minoritaria e a da empresa case que nula, porque preferiu esta fórmula de amosarlle a prensa instalacións similares a de Cabana que emitir notas informativas contando de palabras bondades do proceso. Penso que o ética e deontolóxicamente inadmisible sería que a TVG aceptase neste contexto unha campaña publicitaria de minería de Corcoesto, concordo con vostede, ou algún tipo de contraprestación económica ou detalle, como se di na pregunta de vostede, a cambio de emitir información positiva sobre a futura mina. En calquera caso, isto adiántolle que temos en revisión, por moito que fose a praxis habitual, non só nos medios privados en xeral, sino nos medios públicos de Galicia, se debemos de manter esta praxis ou debemos de modificala. E agardo que en breve tempo tomaremos unha decisión ao respecto. Máis nada, señor presidente. Gracias, señor Sánchez Quirado. Turno de réplica para o autor da pregunta. Ten vostede a palabra, señor Fajardo. Bueno, si esta última dúbida, eu creo que ya podemos...